Tráxico accidente en Noia que deixa unha vítima e un menor ferido de gravidade. Noia está de loito estes días debido a un accidente producido esta noite boa na Barquiña en a que xa se mostran as condolencias polas redes sociais. O suceso que tivo lugar na noite do 24 de decembro deixou unha vítima mortal, Diego Mayo, piloto de rally da escudería Berberecho e taxista que conducía o turismo no que tamén ia o seu irmán de 14 anos que permanece ingresado na unidade de cuidados intensivos do Complexo Hospitalario de Santiago un accidente que lamentablemente causou a morte de un dos ocupantes dese vehículo e unhas lesións moi graves o segundo irmán que o acompañaba un menor de aproximadamente entre 13 e 14 anos que acompañaba no vehículo nese viase, digamos, de asistencia ao seu domicilio hai que ter en conta que este accidente produce escasos metros da, da casa destes rapaces e provoca unha profunda consternación en toda a vila de Noia unha familia moi coñecida eh, rapaces que, que estaban moi relacionados eh, vinculados a, a distintos aspectos tanto do mundo do deporte como como eh, a xuventude eh, da localidade e, bueno, independientemente de cales sexan as causas do accidente e os motivos, pois, eh, dentro do Concello, eh, queremos transmitir ese, esas condolencias á familia, todo o noso ánimo e apoio, e, fundamentalmente, bueno, pois, eh, esperar e desexar a recuperación de, de Guillermo, do, do segundo rapaz, que, a pesar de ter unhas lesións moi graves e uns, uns traumatismos severos, pois, desexamos que os servicios médicos eh, poidan eh, con conseguir esa, esa recuperación tan necesaria. Eh, trátase de unhas datas moi sinaladas, unhas circunstancias especiais, daí que o Concello declarase e decretase eh, dous días de loito oficial, eh, ou se pola tarde vais a producir o funeral e entendemos que vai a ser unha un afluencia masiva de moitos veciños e veciñas da localidade e da contorna e confiar, como decíamos, pois, na recuperación, polo menos para que a familia teña eh, ese aliciente de, de seguir loitando, de, de pelexear, eh, despois de unha circunstancia tan desgraciada como a que, como a que aconteceu O sinistro tivo lugar preto das 10 e cuarto da noite cando o condutor perdeu o control do turismo mentre circulaba por unha vía encarracido na parroquia de Barro e terminou impactando contra outro vehículo estacionado. E a falta de coñecer as causas deste fatal desenlace, o alcalde Noyes aproveitou para recordar a importancia de respetar as normas viarias hacer un chamamento eh, o respeto a normas de circulación y, y, a, que se eh, digamos eh, que se circule la prudencia necesaria para evitar situaciones de este estilo. Pueden ser moitos factores, pero evidentemente a velocidade pois eh, supón un, un perigo adicional á circulación que calquer outro calquer outro factor pois fai que poda haber un momento desgraciado pero eh, evidentemente se se respetan as normas de circulación pois eh, posiblemente eh, o riesgo inda que se produza un siniestro as consecuencias serían menos menos graves e, eh, e o digo porque eh, son moitos os xóvenes que se que se desplazan diariamente e que manter ese respeto ao que a normativa establecida pois evita e, moitas circunstancias deste estilo independientemente de que poida haber outros, outros factores. Os seus ocupantes, os dous irmáns, tiveron que ser escarcelados polos bombeiros de Boiro. Despois de unha votación de bombeiros ao todo lugar, ao chegar ali comprobamos que había un vehículo que había subido un accidente, que había chocado contra un muro, máis contra outro vehículo, e había dúas, dous ocupantes dentro do mesmo. E, con, bueno, nosos foi escarcelar as dúas víctimas, unha foi trasladada en ambulancia para, para o Hospital Clínico de Santiago e a outra persona estaba, estaba falecida. Tambén tivemos que escarcelar para poder tirar o corpo e que os servicios funerarios se fixeran cargo da mesma. Tarefa complicada, labor, laboriosa, tanto para rescatar a persoa que foi trasladada en ambulancia como tamén, tamén despois para rescatar a persoa que estaba falecida dentro do, do vehículo. Realmente, cando, chegou o xuiz, pois procedeu a escarcelar a, a a vítima do vehículo, que o que escarcelar o, uh, o turismo, eh, para que fora trasladado polo, polos servizos funerarios. A todo lugar tamén se desplazaron o GES de Noia, Garda Civil de Tráfico, Policía Local e 061, ademais do equipo do Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias que prestaron apoio aos familiares tras o tráxico suceso.